chamar. Mira, ahora vamos de vacacións da Semana Santa. E despois, como usted ben sabe, o día 5 empezase o período de admisión. E claro, basicamente nós dixo, non, xa sei, pero non se preocupe que antes dese día saberá se sí ou se non. Bueno, a ver, nosotros acabados nos de rir, eu procurei ser educado, claro. A sensación que me transmitiu e a sensación que me viñen eu, mañá vamos de vacacións, cando volvamos é o día 3, se o día 5 empeza o período de admisión e xa temos unha noticia, pois que a noticia non nos decir hoy, non, como verá dito que non, xa está. Bueno, total que o inspector falamos de varios temas, entre os que da Xunta, e si é verdad que me chamou esta tarde. No Consello da Xunta non foi aprobado, que falaban antes das noticias da prensa, falar de que o das Mercedes e o da Carballeira do Orense e o Instituto de Arte. Dos outros non ven nada. Ben tamén foi aprobado no Consello da Xunta que nos afecta a Xisa Filón a área integrada de Monforte, que está por aquí tamén. A área integrada sanitaria, con eso, pero xa que miramos a cousa me digo. Aparte de esos 3 días estuve tamén en contacto permanente con Vicente. Vicente, anta noite a 12 da noite ou así, foi a última vez que falamos, tiñas esperanza que a través de un terceiro, como se dicía antiguamente, de un propio, chegar ao conselleiro. Realmente pensou que o conseguira, que se lle iba a conseguir unha entrevista ao conselleiro. Ás 6:30 da tarde chamoume, dixo, bueno, voume para Monforte porque estou esperando pola chamada do señor conselleiro e non chegou preocupado. Dixo, queres que vai hasta a asamblea? Dixo, pois estaría ben. Algo ben de tes aquí, outras cousas a túa plaza. Entonces, bueno, supoño que chegará de un momento a outro cando pode. E agora mesmo, a ver, tamén me dixo que el tamén, como non lle quedaba outra esa, supoño que para desahogarse chamou ao xefe territorial de Lugo, que o atendeu. Díxeme que botaban unha hora por teléfono, pero realmente se lle serviu el para desahogarse, porque tampouco lle sacou nada. Entonces, si eu non son abogado, non? Pero supoño que un abogado realmente diría que en realidad non temos nada, porque non hai nada firmado, honestamente. Pero tamén eu que son de pueblo, o día que este firmado eso, pues tampouco hai nada que facer, se a esta ou non se pode. E realmente esta foi a cronología dos feitos, que non sabemos nada, pero a miña intuición é que casi sabemos todo. A non ser que seamos capaces de cambiar a... E bueno, non teño eu, pola miña parte, que non teño máis que dicirvos porque non teño nada máis. Podíamos dar voltas ao mismo asunto, todas as chamadas que fizemos, a 50.000 sitios, pero